O paso do temporal Ana por Barbanza deixou tamén un regueiro de incidencias, aínda que por fortuna ningunha de consideración. Aínda así o persoal dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, así como tamén as agrupacións de voluntarios de protección civil de cada concello, estiveron alerta durante toda a xornada, realizando varias saídas, principalmente para a retirada de árbores caídas nas estradas, que impedían a circulación de vehículos. Bueno, nós tivemos particularmente desde as 2:30 da tarde de onte ata as 7 da mañán de hoxe, pois tivemos 10 intervencións, a maioría foron retiradas de árbores na estrada na AC305, mas tamén na estrada que vai de Boiro a Noia. Foi onde se concentraron o maior problemilla, digamos, de tema de árbores, caída de árbores nas estradas. Tivemos tamén que realizar un saneamento dunha fachada aquí en Escarabote, mas tamén sacar unha placa, unha chapa metálica tamén dun edificio, e foi o que tivemos. Tamén as fortes precipitacións provocaron anegamentos nalgunhas estradas, polo que os efectivos de emerxencias tiveron traballo arreo para dar solucionado todos estes incidentes. Outro problema tamén significativo foron os cortes de luz rexistrados na práctica totalidade dos concellos, con numerosas avarías no tendido eléctrico, o que supuxo que moitos veciños estiveran sen servizo durante horas.